90 pilotos competirán esta fin de semana no noveno rally comarca da Ulloa. Os tramos discorrerán polos concellos de Palas de Rei, Monterroso, Melide e Toques. Este año hacemos un novo formato que son dos tramos que se dan tres pasadas cada uno. Nosotros pensamos que con este formato podemos ayudar a que la gente no se mueva tanto entre tramos e tramos e tramos que o tráfico paralelo ao rally sea menor. A deputación de Lugo chega a 24.000 euros a celebración desta proba consolidada no calendario galego. Realmente creemos neste deporte eh, como un deporte de, de, de masas, un deporte con capacidade de, de deixar un impacto económico nos concellos por os que transcurre. Eh, me parece moi acertada, eh, Luís, eh, esa nova innovación que incorporas de tratar de focalizar un pouco, centralizar os tramos eh, con tres pasadas para que a xente, pues, de alguna maneira, eh, se condense máis en algúns puntos. Promociona os nosos concellos e a nosa comarca, que ten, dende logo, moito que ofrecer ao público en xeral unha naturaleza conservada prácticamente en estado puro e ademais un patrimonio artístico que sen dúbida moitos dos visitantes que a Talaise achegan poderán tamén participar e disfrutar del. O primeiro dos tramos disputarase o sábado entre Palas e Monterroso temos que agradecer á Diputación a súa especial vinculación con esta prova automobilística e esperamos que, seña, que siga sendo un modelo en cuanto á participación esperemos que o fin de semana faga bon tempo, que veña moita xente e que sirva para dar a conocer todavía máis se cabe a nosa comarca e a dos concellos que este ano tamén participan como Melide e Toques. En do Concello de Monterroso, pois, encantados de participar e de colaborar con, con, este, con este evento que nos parece moi importante para, para a comarca e, e, tamén para o Concello de Motor. O segundo tramo... Sae do Concello de Melide exactamente da, da playa do río de Furelos, e vai todo percorrido pola Serra do Carión, sobre todo a Serra do Carión, vai xa por unha zona de Érmora, e acaba xusto eh, na carretera que une que une palas e friol. 500 persoas darán apoio á organización do rally que move milleiros de seareiros. Irá xente de toda Galicia, xente de Asturias, de Castela León e sobre todo do norte de Portugal. Vamos ter un un gran montón de xareiros este fin de semana. Para atender a competición, a Garda Civil despregará 26 axentes de tráfico e seis patrullas de Seguridade Cidadán coordinados cos responsables de Seguridade do Rally. Pedir a responsabilidade e a prudencia de todos os, o público en xeral e respeten esas zonas de prohibición donde van a estar valladas ou donde van a estar incintadas. O da comarca da Ulloa puntúa para o Campeonato Galego de Asfalto.